Bueno, pues nada, bos días. Imos empezar, entón, pleno ordinario mes de xaneiro. Punto primeiro, aprobación data do 17 de xaneiro de 2019. Alguna cousa acta? Aprobámola. Unanimidade. O punto segundo, expediente 1030-2018, moción do Grupo Municipal Socialista sobre a sanidade pública no Concello. Que a moción é unha iniciativa da Plataforma So Sanidade Pública Arcade Sotomayor, os cales se reuniron comigo e decidimos leválo ao pleno. Eles mesmos estes días publicaron na prensa e nas redes sociais a mesma petición, polo que quero dar as gracias á plataforma por contar comigo para un tema tan importante como este. O meu turno de intervención vai estar dividido en dúas partes. Primeiro expoñerei a moción e despois darei a palabra, se vos aceptades, ao representante da plataforma que está neste pleno e que me pediu intervir para dar o seu punto de vista. Por tanto, paso a expoñer a moción. Ao final do pleno. Vale. Agora facemos as intervencións dos políticos e ao final do pleno terá a súa palabra. Vale. Pois paso á moción. A redución de servicios sanitarios en toda Galicia está provocando un deterioro da sanidade pública. Esta reducción, realizada sen información obxectiva contrastada, que pudera ser comprobada segundo se desprende da negativa do Goberno galego a facilitar calquer estudio e informe que a avale, afecta de maneira relevante a perda de atención e de calidade existencial para os galegos e galegas, que ven como os seus servicios perden notoriamente personal e que non se propón ata nas cuestións máis básicas e aprecian un sistema sanitario público cada vez máis debilitado, según datos do Instituto Galego de Estadística. Estes problemas afectan de maneira especial ao eido rural, onde o mantemento dos servicios sanitarios está xa en dúbida constante pola tendencia do Sergas e da Consellería de Sanidade a minorar a implicación no seu funcionamento, coa non sustitución de médicos de familia e pediatras e a progresiva tendencia a agrupar poboacións na atención dende os centros de saúde. O caso dos centros de saúde de Soutomaior non é diferente. Mais a Consellería de Sanidade limítase a negar a evidencia, pois en resposta ao Grupo Parlamentario Socialista manifestou o seguinte, e paso a leer literalmente o que nos contestaron no Parlamento. O Concello de Soutomaior conta co Centro de Saúde de Arcade e o Consultorio Romariz. No Centro de Saúde de Arcade hai 3 médicos, 2 médicos de familia e un pediatra e 3 diplomadas universitarias de enfermería. No Consultorio Romariz hai un médico de familia e unha diplomada universitaria de enfermería. Por tanto, a dotación de persoal é axeitada ás necesidades sanitarias do Concello de Soutomaior. As baixas e as vacacións de persoal estánse a cubrir de maneira axeitada, aínda que o certo é que no tocante á pediatría existe unha limitación de pediatras de atención primaria na nosa comunidade autónoma. Non obstante, non se variou a cobertura de ausencias, que levanos facéndose entre os pediatras de Soutomaior e Vilaboa. Non se observa incremento da actividade asistencial respecto ao ano anterior, nin demoras importantes na cita, polo que consideramos que a organización asistencial en Soutomaior sega a dar resposta axeitada ás necesidades da vecinanza do Concello. A nós esta resposta nos parece limitada, vaga e que non se asusta a realidade, e que ademais non comparten os nosos veciños e as vecinas, que saíron xa 2 veces á rúa convocados pola plataforma So Sanidade Pública Arcade Sotomayor. E tamén temos que dicir que tampouco comparte esta resposta aos grupos municipais, que hai varios meses que aprobaron por unanimidade no propio pleno do Concello solicitar unha reunión co Conselleiro de Sanidade, acordo plenario que foi remitido á Consellería e que polo visto se guardou nun caixón. Para este grupo municipal, a inacción e a competencia do Conselleiro de Sanidade para resolver as graves deficiencias sanitarias no noso Concello supón unha intolerable falta de respeto tanto aos veciños e aos veciñas como a todos os representantes que estamos aquí do pobo. Polo que o Grupo Municipal Socialista suma a iniciativa da Plataforma So Sanidade Pública Arcade Sotomayor e insta ao Pleno do Concello de Sotomayor a acordar a petición de cese ou dimisión do actual Concelleiro de Sanidade da Xunta de Galicia, o señor Vázquez Almuíña. Non, é que vamos a ver, hai algún non hai reglamento, co cual supoño que anda... Dices o regulamento... O principio vai o grupo mayoritario, somos nós. Pero se te queren ceder, supoño que non haberá... Que non ten intervención. Teño, sí, temos intervención. Claro que temos intervención. Vale, perfecto, si non pasa nada. Si non pasa nada. Mira, vamos a ver. Postos a pedir dimisións, podíamos pedir, pois, moitas dimisións, verdad? Quer dicir que bueno, pois sabemos que hai un problema en sanidade e iso
e eso, sobre todo na atención primaria, eso pois sabemos todos, incluso está reconocido incluso hasta polo presidente da Xunta, no que dice que as cousas se poden facer mellor, pero eu creo que isto non é unha cuestión de dimisións, verdade? Eu estou convencido de que se o problema da sanidade se arreglara coa dimisión do Consello de Sanidade, el mesmo se iría, porque é unha persona que é respetada entre os profesionales, precisamente. Sí, entre os profesionales é unha persona respetada e que ademais sabe de medicina e foi gerente tamén de Meixoeiro, e unha persona que non é un ninguén. Outra cousa é que a tarefa que ten non é fácil. Veu a suplir a outra compañeira e a misión encomendada non é fácil, pero el sabe que hai un problema e está tratando de arreglalo. Bueno, no Hospital de Vigo creo que fixo unha boa labor cando se puxo en marcha, de feito vou a suplir unha conselleira que non o estaba facendo ben. No Hospital de Montecelo, este conselleiro foi capaz de acadar acordos que non se habían acadado nunca, co Concello de Pontevedra, co colectivos médicos, con todo o mundo, polo novo Gran Montecelo, que a mí me parece unha boa idea. E, polo tanto, eu creo que independentemente de que a labor que teña que facer é moi complicada, porque a sanidade é moi complicada, pois eu que teño que dicir que nós estamos na mesma posición que estuvemos sempre, é dicir, na mesma posición que cando gobernaba o bipartido na Xunta, é dicir, o bipartido da Xunta, que a diferencia de población prácticamente era moi pequena con respecto a que temos no noso maior, alrededor de 150 persoas, menos de 200 persoas arriba e abaixo. E a situación, pois, era de medios, era como a que temos ahora, non, peor, era peor que a que temos ahora, porque había unha dúe menos, agora temos unha dúe máis que daquela. E aquí, pois, eu sí que protestei, a máis me sacastes varias veces este tema, non? O tema de pediatría no centro de saúde. E eu sí que daquela batei un pouco de menos que os que estaban gobernando na Xunta aquí nunca dixeron nada. Nós, se nós dixémoslo daquela, seguímoslo dicindo ahora, porque nós participamos cando se nos convoca a unha causa que realmente creemos que é solicitada polas nosas veciñas e polos nosos veciños, e nós sabemos, como sabe todo o mundo, que efectivamente hai carencias na atención primaria do noso Concello e por iso nós tamén as reivindicamos. Pero eu creo que aquí a moción é para pedir a dimisión do conselleiro, non é para, neste caso, non é para solicitar outras cousas. E nós, polo tanto, non imos estar de acordo. Non imos estar de acordo porque, bueno, o conselleiro, si estamos de acordo en reivindicar, que quede ben claro, todas as carencias que haixa, pero aquí estamos discutindo outra cousa, estamos pedindo a dimisión do conselleiro. Porque, efectivamente, ademais, como sabemos, o tema da sanidade non é un problema só de Soutomaior, non é un problema que se está enzarzando en todo Galicia, en toda España, dunha forma alarmante. E o conselleiro reuniuse comigo xa nun par de ocasións e eu lle transmitín concretamente o que acordou este pleno, verdad? E o que reivindicaba tamén a asociación, que era maior dotación de medios persoais, sobre todo para este concello. E, bueno, eu creo que empezamos a dar os primeiros pasos. Son pasos que, ao mellor, tardan, bueno, medio plazo, pero que eu creo que pode ser unha boa, e nesta semana recibimos a petición de parcela de 200 metros cuadrados para ampliar o centro de saúde de Arcade. E non é que chegue porque alguén pediu a súa dimisión, non, é que isto, se mirastes nos presupostos, que os vistes seguro, que os presupostos que aprobamos o outro día, xa vistes que había unha partida específica para a modificación do pensión precisamente para o cambio
da calificación da parcela anexa ao centro de saúde, porque se temos que ampliar o centro de saúde de Arcade, pois hai que facelo sobre unha parcela municipal. E, por tanto, eu creo que se están empezando a dar os primeiros pasos, os primeiros frutos, e, por tanto, nós seguiremos, por suposto, reivindicando, como fixemos ata de agora, incluso no 2007 e no 2008, cando gobernaba o bipartito, que o reivindicábamos, e seguimos reivindicando cando está gobernando o Partido Popular, outros non podedes decir o mismo, e, por tanto, nós o que non nos parece sensato, en todo caso, a noso entender, cada un ten a súa, e pedir a dimisión, porque non arreglaría nada. Non arreglaríamos nada e eu creo que ao contrario, que non tería moito sentido por a nosa parte cando se empecen a dar pasos pedir a dimisión de alguén. E, polo tanto, nós imos votar en contra da dimisión, da petición de dimisión do conselleiro. Si seguimos estando de acordo na petición de, como decía, das reivindicacións que se levan feito polos colectivos e polos grupos municipales neste concello. Iso que deben claro, porque son dúas cousas ben distintas. Teño a palabra. Bueno, veciñas e veciños, vimos de ver un alcalde antepoñendo os intereses do Partido Popular aos intereses, a saúde, ou a dereito, a saúde da nosa veciñanza. Pezo polo que dicías ao principio, ben, dicías que o conselleiro é unha persoa respetável, non o vou poñer en cuestión, pero, cando menos, a este alcalde do seu propio partido non nos respeta moito. Porque aquí o que estamos falando é do cumprimento dunha moción plenaria na que foi este goberno quen tiña que solicitar unha reunión dos 3 portavoces, a instancia do BNG, por certo, co conselleiro de Sanidade. Iso creo que era este alcalde que nos solicitou. Parece que esa persoa tan respetable, cando menos, a vos non vos respeta moito, porque nin sequera temos resposta. Sequera temos. Entonces, bueno, eu creo que as cuestións deste tipo demóstranse con feitos. Imos ver. A petición de dimisión faise por un incumprimento dunha moción. Por incumprimento dunha moción. As cuestións que pode haber despois de que sí, que parece ser que estamos en defensa da sanidade, un certo cuestión, a meu xuízo, bastante demagóxica, ata que hai que propoñer medidas concretas. E póñense varios exemplos, Hai máis de 2 anos que este portavoz meteu un escrito por rexistro demandando esa solución, esa reunión. Hai máis de 2 anos, A este alcalde iba dirixido. Non tivemos resposta. A este pleno, viñeron, despois, as mocións que os parece, entendemos isto, en diversísimas ocasións, mocións en defensa da sanidade pública. O alcalde, até agora, non deu ni un só paso. Aquí é un posicionamento meramente estético que nos permita salvar os mobles, pero cando hai que tomar solucións de verdade, cando hai que mollarse, este goberno non está en Neva Maior. Neva Maior. Podes consultalo na hemeroteca, gobernando o bipartito, o BNG de Soutomaior estivo recollendo sinaturas en defensa dun servizo de pediatría. Está na propia hemeroteca, pode consultar calquera veciño. Entón, aquí a cuestión, eu creo que non se trata disso. Eu creo que o que se trata é do dereito dos nosos veciños a ter unha sanidade de calidade. E creo que nese dereito debemos estar todos. E creo que cando hai persoas con nome e apelidos que vulneran ese dereito, e non só que vulneran o dereito dos nosos veciños a ter unha atención sanitaria de calidade, senón que ningunean e faltan o respeto ao pobo de Soutomaior, que lle pediu formalmente unha reunión para abordar estes temas e non se cumpriu. Eu creo que é absolutamente intolerable. E cando un partido político que goberna no Concello de Soutomaior antepón a defensa dos seus intereses como Partido Popular, a defensa dos intereses dos veciños, a defensa da sanidade pública neste Concello de Soutomaior, eu creo que simplemente se retrata. Por demais, nos, lóxicamente, xa o manifestamos na comisión, o noso voto vai ser favorável a esta moción. 2 puntualizacións, simplemente con respecto á moción,
Bueno, dicir que por parte da plataforma, bueno, que nós estaríamos encantados de poder facer achegas, de feito na nosa moción contribuiremos con algunha desas achegas, non se nos chamou, pero bueno, traemos unha moción para poñer enriba da mesa estas propias achegas que creo que de algún xeito mellorarían esta moción. Simplemente con puntualización con respecto ao que se di na moción. Houbo 3 manifestacións, non 2, tal que se contempla na propia moción. Bueno, outra traína despois, pero insisto, a cuestión do noso voto é sen ninguna dúbida favorable porque creo que a falta de respeto do conselleiro, xa non digo por resolver ou non as cousas, que sería o seu, pero que nin sequera se digne a recibir aos representantes dos veciños de Soutomaior despois dunha situación como a que estamos padecendo. Insisto, o noso voto favorable é dicir que a situación do Partido Popular nos parece absolutamente intolerable. A mí solo a puntualizar que me encantaría saber se esta moción fora do Partido Popular e gobernar outras persoas que votaría o Partido Popular. Pois podoche dicir que desde que son alcalde nunca pedín a dimisión de ningún conselleiro, nin de ningún presidente do goberno, nin de ninguna... Mira, no, porque ao mellor tiñamos a oportunidade ahora de pedir algunha dimisión da ministra de Sanidade, por exemplo, que non quere facer probas, non nos permite pois máis mir de pediatría, por exemplo. Podíamos pedir a dimisión da ministra de Sanidade. No, porque nos parece que non é unha cuestión de personas, nin de dimisión, é unha cuestión de facer as cousas e de, cando se poden facelas, e aquí empezamos un novo camiño e creo que aproveitalo. E non é o momento de, para nós, cada un ten a súa forma de actuar, e agora estamos perto dunhas eleccións e ao mellor hai que pedir dimisións, vale, pois nós seguimos na mesma línea. Eu nunca pedín a dimisión. Como ti me preguntache, eu che respondo, eu nunca pedín a dimisión, Pero non apoiamos a plataforma na dimisión polas eleccións, pedimos a dimisión porque nos creemos que é necesario. Porque nos está, como dixo Manuel, nos está ninguneando, e que nos está faltando respeto porque non se quera fixo unha reunión. Dices que hai avances, pero que eu non miro. Nin que as citas se fagan a tempo, nin que as probas se fagan a tempo, faltan enfermeiros, faltan pediatras, pero non pasa nada, oye, cada un vota que vamos a ver, si podo falar eu, se me permitides un momento. Ao final é que vamos a ser todos iguales, Manolo. O asunto da sanidade en Galicia non ven da hora. Manolo. Que xa hai médicos que teñen netos en Portugal. Manolo. Depois ao final fala, vou dicir, exacto, vamos a respetar o si non é que... No, eu vou dicir, pero nada en contra de nadie. Unimos todos se queremos facer algo. Efectivamente. No, o único que dicía é que quer dizer, eu estou seguro que se dimitindo o conselleiro arreglar o problema de sanidade de Galicia e de Soutomaior o conselleiro dimitía, porque estou seguro. Entendes? Pero como eso, coa dimisión non se arregla o problema. Eu creo, ademais, que este conselleiro é un conselleiro válido, pero ten moitos problemas, sobre todo non se leva pouco tempo e, hombre, tenemos que darlle unha oportunidade. E con respecto, eu fui recibido polo conselleiro, a min, sí, claro, é que normalmente os conselleiros reciben aos alcaldes. Vale. Normalmente sí, E eu fui recibido polo conselleiro 2 veces, E, de feito, pois os primeiros pasos empezamos a dalos, Ben, varias cuestións. Perdón, Valora. No, e digo, e o Centro de Saúde de Arcade empeza a dar os primeiros pasos de ampliación, Mira, con respecto ao medio de pediatría, se queres na nosa moción, vamos a tratar especificamente ese tema, dareiche perfectamente resposta a iso. É dicir, eu entonces quero dicir que o que faltou o respeto xa non só foi o concelleiro, foi o alcalde, que lle falta o respeto aos veciños, porque aquí aprobouse unha moción neste pleno co voto favorable do PP, e iso é o detonante. A moción do BNG, na que se pedía que os 3 portavoces en representación... non te interrumpín, de verdade. En representación de todo o pobo de Soutomaior, fosemos onde o conselleiro a exixirlle solucións.
Entón, iso está aprobado por este pleno. Entonces, onde está esa xuntanza? Onde está esa xuntanza? Vamos a ver. Onde está esa xuntanza? Pero que somos nós que temos que impoñer a agenda ao conselleiro. Non. Pero terá que saber con quen se entreve, con quen... Pero en todo caso, en tanto en canto se nega a recibir aos representantes do Poder Soutomaior. Eu sou representante tamén, Perdón, hai un acordo plenario ou non hai? Hai un acordo plenario ou non hai? A ver se aquí o representante... Hai un acordo plenario ou non hai? Contéstame, hai un acordo plenario ou non? De petición de xuntanza. Pero de petición, será o que hacen quedar, digo eu. Isto é unha cuestión... Exacto, estamos de acordo niso. Entonces, hai unha... Non te poñas nervioso. Hai unha petición, de verdade, hai unha petición de entrevista. Hai un acordo de todos os grupos deste Concello para demandar esa reunión. Mándaselle o conselleiro, nin sequera ten a diferencia de sentarse cos veciños de Soutomaior tras a sanidade, a situación que estamos vivindo na sanidade. E resulta que para ti iso é unha actitude respetable. Iso é unha actitude respetable que un conselleiro, tras da petición do principal órgano de goberno deste Concello, na que se lle pide simplemente sentármonos a falar da situación da sanidade para chegar a acordos, e que nin nos reciba. Nin nos reciba. A moción que se aprobou, ao mandato plenario, que é o principal órgano de decisión deste Concello, non é o alcalde, é o pleno. Hai un acordo plenario, que o conselleiro parece ser que do principal órgano de representación dos veciños de Soutomaior, parece ser que o conselleiro iso non lle dá valor. Bueno, pues non sei que lle damos en tanto en canto nin sequera nos recibe. O conselleiro recibiu o alcalde en dúas ocasións. En dúas ocasións. O máximo representante do Concello. Non nos equivoquemos, porque, claro, non nos equivoquemos. Os representantes somos todos, pero de momento o máximo representante é quen é. De momento o máximo representante de calquer Concello é o alcalde. E o alcalde foi recibido por o conselleiro de Sanidade. E o conselleiro de Sanidade... a xerencia de Pontevedra nos manda unha carta que nos solicita 200 metros cuadrados para a ampliación del centro de salud de Arcade como primer paso a reorganización dese centro de salud e polo tanto, hombre, algo levamos feito. Que hai que facer moitas cousas, por supuesto, e eu son o primeiro, e eu fui a manifestación porque estaba convencido, e fui a manifestación porque estaba convencido, e sigo convencido ademais que fan falta cousas, pero non... É dicir, o pleno do Concello de Soutomaior non lle vai impor a nadie nada, é dicir, claro, nós, efectivamente... Mira, eu xa con todos os respetos, eu agora xa, eu creo que cando estamos falando do mundo ao revés, é exactamente o momento que acabamos de vivir. É dicir, o alcalde do Concello de Soutomaior, no canto de defender a decisión plenaria, na que están representados todos os seus veciños, na que pedimos un acordo, ven a decir que lle impón o pleno, fixado o pleno, unha solicitude de xuntanza. Iso que está dicindo este alcalde. Iso que estás dicindo ti, non que estás dicindo eu. Non. Iso que estás dicindo... Non, hombre, non, é que non mintas. Pero que non te interrumpo. Non te poñas... Non mintas. Non me poño nervioso. Non che permito que mintas. Non che permito que mintas. Pero mira, aí está o vídeo... Non, a ti o teatro dáseche ben. Pero non che permito que mintas. Pero que todo o mundo... Mira, non te poñas nervioso. No, se non me poño nervioso. Respira por nariz e bota aire pola boca. Claro. Pero mira, relaxa. Que estamos falando. Creo que é importante. Claro que estamos falando. Mira, a mí non me gusta que un alcalde dé este espectáculo. Simplemente che pido que te relaxes e que tomemos e que podamos ter un debate sereno. Eu insto a todos os veciños, como o vídeo está grabado, a que vexan o que dixo o alcalde e que se comprobe se realmente dixo que non se lle podía impoñer ao conselleiro esa reunión. Ben, eu digo que... Calma. Eu simplemente digo que... Simplemente digo que creo que como alcalde lle corresponde defender aos veciños que están representados neste pleno e non ao conselleiro de Sanidade do PP. Simplemente digo iso, con respecto da ampliación. Fantástico. Aí tú dices que iso non foi, digamos, de agora, que iso viña no orzamento. Claro, que as demandas tampouco son de agora, as demandas veñen de vello. En todo caso, nosa cuestión, insistimos en a nosa moción, o trataremos, e aparte creemos que ademais nos focalizamos, nos centramos en determinadas cuestións que creo que son o que de verdade importa aos veciños de Soutomaior, que son as melloras na sanidade, a batalla que levamos dando durante todo este tempo, e creemos que é algo absolutamente prioritario, e insto a que todos os grupos, e a mes fixadvos, creo que todos debemos estar unidos porque creo que a sanidade é algo que debemos defender todas e todos.
E creo que esas actitudes de antepoñer os intereses do PP aos intereses das veciñas e veciños de Soutomaior son tremendamente perxudiciais para os intereses deste concello. Moi ben, sabes o que che quero dicir? Sabes o que lle interesa aos veciños e ás veciñas? Que se lle resolvan os problemas. Que se lle resolvan os problemas. E le dá igual si se reúnen con el alcalde, si se reúnen con el BNG ou si se reúnen con el PSOE. Os veciños o que queren é que lle resolvan os seus problemas. A vos vos interesa moito reunións. A mí o que me interesa, sabes que é? Que se arregle o problema. Que se arregle o problema. Como se o arreglades vos indo 10 veces ao Parlamento como xa fostes. Se o arreglades vos, encantado. Ao chegar, saludareivos. Pondreime firme ante vos. Se lle arreglades o problema. Pero non, amigo, isto non é cuestión de fotografías. É cuestión de arreglar os problemas. A vos interesa vos a fotografía, a nós non. A nós arreglar o problema. Nin siquiera saquei fotografía co conselleiro cando fui un dele. Nin siquiera. Podía haberlo feito. Esa é a diferencia. Non teño nada máis que dicir. Ben, por contribuir a réplica, claro que todos queremos que se solucionen algo que é fundamental para todas as veciñas e veciños, como é a sanidade pública. Simplemente creo que para resolver os problemas o fundamental é cumplir os acordos deste pleno, estar todos xuntos. E iso creo que é o que non lle interesa ao grupo de goberno. E creo que o que non lle interesa, porque antepón os intereses de partido aos intereses dos veciños. Entón, así o decimos, hai un acordo plenario para irmos todos xuntos. Desafortunadamente, o grupo de goberno volve a faltar o respeto a este pleno e, ademais, cando se envía esa moción, o conselleiro de Sanidade falta o respeto aos veciños porque nin sequera nos recibe. Eu creo que, mirade, ao final, o que quedan son os feitos. As palabras levas o vento, verba volan, non dicían os clásicos. Pois aquí queda todo ben claro, están a historia dos labores que fixemos cada un, das actuacións que tivemos cada un, e creo que ante esa actitude, eu creo que é absolutamente lexítimo pedir a dimisión do conselleiro. Por lo tanto, o noso voto vai ser un voto favorable. A favor só e bloque, e en contra da dimisión, que quede claro, non en contra de que se mellore a sanidade pública en Soutomaior. Pasamos entón á moción do BNG. Expediente 75/2019, moción do BNG sobre a sanidade pública. Ben, simplemente unha cuestión, pois, o dito, que me gustaría poder tela traído conxuntamente. Bueno, non temos opción, en todo caso, aquí traemos a xeito de achega para que de algún xeito, na medida do posible, pois que de manifesto pois o noso posicionamento. É unha moción que, ademais, hai problemas relativos á sanidade en varios concellos, que hai boa parte desta moción que é extensible a toda a situación da sanidade galega, e hai algunhas partes, a primeira nomeadamente, que é específica da sanidade de Soutomaior. Por lo tanto, a moción ven ao caso como anterior ao abeiro dos recortes e privatizacións que o Partido Popular está facendo na sanidade dende o ano 2009, cun obxectivo claro. O obxectivo que ten o PP en aqueles lugares nos que gobernou, pois vemos como quedou, en Valencia, por exemplo, a situación da sanidade como queda, é a de tornar o dereito á sanidade das veciñas e veciños nun negocio para os seus grupos afíns. Favorecer que algúns fagan negocio, pois, a costa da saúde e da enfermidade. Isto, que pode parecer, pois, o que é algo abstracto, ten a súa concreción no que padecemos todos e cada un dos días. Reducción do orzamento sanitario, reducións de centros de profesionais, reducción de máis de 700 camas, privatizacións de servizos, derivacións de doentes a centros privados, eu mesmo padecín iso hai ben pouco. Entón, polo tanto, toda esta situación vemos que se ten un espazo no que se agrava pois moito máis é na atención primaria. En este ano, me digo porque chama a atención, verdade, despois de ver un alcalde que defende a xestión deste conselleiro, pois vemos como nos orzamentos da Xunta deste ano 2019 hai 188 millóns de euros menos dos que había no ano 2009. E hai un recorte acumulado de alrededor de 2.188 millóns de euros para a sanidade. Esta é a xestión. Esos son os datos impepinables, que ademais son os datos dos propios orzamentos. Consecuencias disto, masificacións, cupos desbordados, reducións de profesionais,
non sustitucións, diso aquí en Soutomaior sabemos moitísimo, listas de espera dunha semana, a semana pasada en Soutomaior tiñamos unha lista de espera para unha consulta de atención primaria dunha semana, peches da xenda, saturacións, bueno, digamos que o panorama co que nos atopamos todos os usuarios da sanidade pública no noso día a día. Polo tanto, nos creemos que estamos nun momento no que non podemos seguir con esta política ficción do Partido Popular, con esta posverdade, como moi ben día a nosa portavoz nacional, Ana Pontón. Nos creemos que hai unha situación que é absolutamente alarmante, creemos que a situación da sanidade pública require unha resposta e, polo tanto, nos creemos que todas as administracións nas que teñamos representacións como BNG, en todos aqueles espazos públicos, asociacións, plataformas, etc., na que este presente o BNG, así o faremos. Polo tanto, a nosa petición é a de enviar un escrito ao Consello de Sanidade, asinado por todos os portavoces, condenando a actitude de falta de respeto da señora Muiña cos veciños de Soutomaior, por nin sequera responder a nosa petición, a unha petición aprobada por todos os representantes deste pleno, incluídos os seus compañeros de partido, para que podamos recibirnos e sentarnos a falar. Exixir, nese propio escrito, que se dote con máis médicos, pediatras, enfermeiras a saúde de Soutomaior. E, ademais, eu creo que é de recibo, eu creo que é algo que lle debemos aos nosos veciños. Xa que o conselleiro non se digna recibirnos, pois teremos que ser nós todos xuntos, e aí creo que sería un importante exercicio de unión de todos os portavoces, de plantarnos na xunta e entregarlle en man, exixir, entregarlle en man este escrito ao conselleiro. Vexo que non está moito por labor, pero desde logo creo que sería algo que os veciños agradecerían, a unidade en defensa da sanidade. En todo caso, ademais desta situación, creemos que hai moitas outras iniciativas que deben ter presenza e que afectan a Soutomaior, que son iniciativas que terían repercusión en todo o país. Incremento do orzamento destinado á sanidade, dimensionamento e estabilidade dos cadros de persoal, eliminación de listas de espera, plan de mellora da atención primaria, reverter as privatizacións e a xestión dos servicios sanitarios e eliminación dos copagos farmacéuticos. A min isto de que haya xente desa parte que se está rindo cando se están lendo as mocións ou tal, é que de verdad que non me encontro a sanidade de chiste, de verdad. Eu, de verdad, que non entendo algunhas cousas, porque eu, primeiro, se non van a servir de nada os acordos plenarios, primeiro non sei que nin que facemos aquí. E segundo, se os portavoces do goberno municipal, a xente, os concellos do goberno municipal están rindo, pois, perdonad que vos diga, pero eu non entendo nada. Eu, como xa dixen na comisión, pois vou a votar a favor, porque pareceme un tema, como xa dixen antes, moi importante, de moita entidade, e creo que debemos de estar todos xuntos para facer isto e exixir o que temos que exixir. Creo que aquí, vamos, ninguén se está... Home, eu mirei e se Ninguén se está rindo. O sea, eu, perdona que... Hombre, vamos, hombre. Non sei, aquí hai máis xente que o diga, se o mellor non está... Eu creo que non hai máis que ver. Eu creo que aquí nadie se ven a rir de ninguén. Bueno, pois nada, xa que falache de datos de Galicia e da sanidade galega, pois eu tamén teño datos, é dicir que todos temos datos. Eu tamén, temos datos, damos datos. Entonces, o orzamento da sanidade pública, que sempre é escaso, é o 40-45% do orzamento da Xunta de Galicia. No ano 2008, cando gobernabades vos, era do 33,02, a pesar de que, esta Xunta ten 1.100 millóns de euros que no ano 8. Que no ano 2008, cando gobernabades vos. E, sin embargo, dedica a sanidade neste ano 348 millóns de euros máis que no ano 2008, cando gobernabades vos. Conta a sanidade cun orzamento que aumenta en 127 millóns o 2019, que é un 3% máis que no ano 18, e no ano 19, neste ano, dedicaránse á sanidade casi 4.000 millóns de euros, 3.984, que é a cifra máis alta da historia da nosa comunidade autónoma. A atención primaria
O orzamento nos capítulos de personal e funcionamento contou no 18 con 25 millóns de euros máis que no ano 2008. Estamos falando, pois falamos, xa que mencionaxe o 2008, pois seguimos mencionando. Que resulta relevante, non? O orzamento coa privada, pois sempre andamos falando da privada, andamos falando sempre, bueno, da privatización da sanidade, bueno, pois eu, a verdad que eu sempre utilicei a sanidade pública, non teño ningún seguro privado, e estou, a verdad que, moi contento co funcionamento, Eu, de momento, bueno, ali só se piden a tarxeta sanitaria, non? De momento, a única tarxeta que se piden é a sanitaria, non? De momento, a de crédito non. A sanidade todavía segue sendo pública, non? O orzamento en concertos coa privada no ano 18, é dicir, o ano pasado foi de 205 millóns de euros, 205,5 para ser máis precisos, que se incrementou un 1% con respecto ao 17, non? Pero no ano 2008, escoitar ben o que vou dicir, no ano 2008, cando gobernabades vós, era de 216 millóns de euros. É dicir, reduxéronse os orzamentos dedicados a orzamentos con respecto a aquilo que vos dicíades que era en 11 millóns de euros. O sea, dedícase menos ahora aos concertos que dedicabades vos cando gobernabades, coa privada. Son datos, son datos. Por tanto, as derivacións aos centros privados diminuíronse ou máis ou menos mantivéronse con respecto ao goberno bipartito. É certo que hai déficit, e ademais o reconoce tanto o presidente como o conselleiro de profesionais en atención primaria en todas as comunidades autónomas. Sabemos que hai falta de médicos de familia e pediatras que afecta a toda España. Hai paro cero e iso é un problema para a sanidade. Un problema gordo, ademais. Un problema gordo que, ademais, se pode agravar debido a que os médicos residentes non están sendo suficientes para atender todo o que se necesita. E por iso, desde a Consellería se propón unha convocatoria extraordinaria MIR para a atención primaria. O persoal que hai en Sergas, hai 1.544 profesionais máis que no ano 8. E con millores condicións laborais. Está claro que é prioritario e é imprescindible que o Goberno Central proceda a unha convocatoria extraordinaria MIR na especialidade tanto de medicina como medicina familiar e comunitaria e na de pediatría, porque será dentro de 4 anos cando haya probablemente moitos problemas por a cantidad de xente que se vai a jubilar. A atención primaria, pois a verdade é que dispoñemos dunha atención primaria que está a sufrir moitas tensións, pois derivadas en boa medida pois do aumento da demanda, lóxica, e que se xunta coa escasez de todos estes profesionales que falábamos, tanto de pediatras como de médicos de familia. E entón, por eso, a Consellería e o Conselleiro ven que é o momento de ir máis alá. Os cambios que precisa este modelo de atención primaria só serán posibles, pois, como está facendo desde a Consellería, desde o diálogo, desde o traballo colaborativo da Administración cos profesionais e coa cidadanía. De cara a acordar un plan de traballo cos profesionais e máis medidas para seguir avanzando, pasado 18 de decembro, como sabedes, pois a Consellería convocou unha reunión con representantes de todas as categorías das áreas sanitarias e personales de xestión, dos colexios profesionais, sociedades de médicos de familia, tamén de enfermería, especialistas de atención primaria, membros do Consello Asesor de Sanidade e de sociedades científicas. Constituíronse, como sabedes, 6 grupos de traballo, precisamente para abordar os problemas que hai na atención primaria, porque todos sabemos que hai problemas, incluso o presidente.
Constituíronse ese grupo de traballo, como digo, para abordar a reorganización e creación de equipos para identificar os novos roles dos profesionais que traballan na atención primaria, as medidas encaminhadas á atención da demanda con calidade e seguridade, a priorización do plan de investimentos previstos para 2019 na atención primaria, as relacións entre a atención hospitalaria e primaria, a formación e a investigación, e a relación cos pacientes a través das novas plataformas tecnolóxicas aplicadas á saúde. O plan de traballo acordado, como sabedes tamén, programouse para poder contar coas primeiras conclusións agora, no mes de febreiro. Nestes momentos, pois, tamén se está avaliando outras medidas, como pode ser a modificación da estrutura directiva nas áreas sanitarias para crear unha dirección, precisamente, de atención primaria. Bueno, este é o tema da sanidade galega, que sempre dicimos que viene o PP e privatiza, e resulta que cando gobernabades vos, pois, mandabades o mismo, ou máis, un pouco chiquiño máis, aos hospitais privados. E esa, pois, son as incongruencias que cada un lle toca gobernar. E nós, na moción que vos presentades, por suposto que non teríamos ningún problema en asumir todo isto que decides, do aumento dos orzamentos destinados á sanidade, toda a eliminación da lista de espera, o plan de mellora da atención primaria con todo isto, a eliminación dos copagos farmacéuticos, sanitarios, o que sea. Todo iso, nós, por suposto, que estamos de acordo, pero nós non estamos dispostos a seguir con esta historia de hacer isto de... Os veciños queren que resolvamos os problemas, non que vayamos a facer fotos a Santiago. É que esa é a realidade. É que esa é a realidade, entendes? Esa é a realidade. E, polo tanto, nós imos ir traballando nese eido, nós imos ir reivindicando sanidade local, porque é que nos interesa realmente, local e aos hospitais, porque tamén nos afecta a todos. E eu creo que é unha boa nova que se chegara a un acordo ademais para a ampliación do chamado Novo Montecelo, que leva, parece ser, que bo ritmo, un acordo ademais co Concello de Pontevedra. Por tanto, nós, como non votar por separado, non vamos a poder os escritos, pero nós, como estaríamos dispuestos eu, desde logo, non vamos a condenar unha actitude, nin vamos a entrar neste xogo de palabras e de... Non, mira, nós, se queredes, mandamos un escrito reivindicando que nós creamos, como xa mandamos, e podemos seguir facendo, ora ir a facer fotografías que ao final é o de sempre. Facemos a foto, vamos ali ao Parlamento, facemos a foto e que? E vimos de volta e xa está. E mira que bien. Non, o que temos é que tratar de arreglar os problemas pola vía do diálogo e pola vía do traballo, e eu creo que se están dando os primeiros pasos e, polo tanto, nós imos abster, pero xa digo, que non imos a firmar ese manifesto que vos decides, non imos ir a levarlo en un papeliño. Ben, teño a palabra. Ben, eu estaba me lembrando do libro este, gustaba moito, do Mundo Feliz, de Aldous Huxley, cando escoitaba ao alcalde falar desta realidade. Unha vez máis, a sanidade resulta que é a Arcadia feliz. E, ademais, o problema que ten o Partido Popular de Soutomaior cando tira do argumentario é que, claro, que eses argumentarios xa están contrastados, xa están máis vistos, e sabemos absolutamente de onde saen eses datos. Os datos que son os que dixo outro día, por certo, Feijóo no propio Parlamento, exactamente de manual. Entonces, non é que aparte podes ver o debate, a ver, non queda bonito tirar dos argumentarios para vir a tratar problemas completos, é o que temos que explicarse de onde saen eses datos, que non hai ningún problema en falsear a realidade, porque resulta que sai un dato específico, que non falla, e que é absolutamente crible e fiable, é a memoria dos orzamentos. Nós podemos ir mirando as memorias dos orzamentos no ano 2008 ata a actualidade e resulta que os números que saen pois non teñen nada que ver con eses que nos dixen.
Ese é o problema. O problema é como temos un goberno que ten tan pouco respeto polos cidadáns deste país, e nomeadamente polos vecinos do Soutomaior, que non ten o máis mínimo problema en darlle volta, en mesturar. Por certo, que nos diga o presidente Feijóo, que nos diga o alcalde Reguera, de onde saen eses datos. Na memoria dos orzamentos non o din. Entonces, dime, de onde sacamos esas informacións? Porque eu insto a calquera veciño que pode ver a memoria dos orzamentos cos investimentos de sanidade dende o ano 2008 ata a actualidade e verán que, tristemente, porque eu de verdade quixera que non fose así, a realidade é ben outra. É claro, e por iso será que 26 xefes e xefas de servizo de atención primaria de Vigo dimiten por vicio, porque está todo ben. Será que temos as urxencias do Chus en folga indefinida 11 semanas por vicio. Será que temos os PACs con protestas constantes por vicio. Será que temos o transporte sanitario urxente en folga en febreiro por vicio. Será que temos paros en atención primaria, os profesionais, como o Soutomaior, esta propia semana, por vicio. Será que temos, cada vez que hai unha manifestación convocatoria, estas semanas pasadas unha, non sei se estivemos ali, non sei se por parte deste goberno houve algún representante, non sei que estivemos en Vigo nestas manifestacións en defensa da sanidade pública, desbordan o país por vicio. Aquí todo o mundo está equivocado. Aquí os únicos que posúen a verdade con datos que, curiosamente, non sabemos de onde saen e que veñen desmentidos pola propia memoria dos orzamentos é o Partido Popular. Por favor, eu creo que isto require un poquinho de rigor e un poquinho de seriedade. É unha pregunta, a ver, que vos fago, porque de verdade eu creo que é importante, bueno, que en temas como estes sexamos capaces de chegar a acordos. Eu creo firmemente, honestamente, e creo que somos capaces de estar todos xuntos, estaremos facéndolle un tremendo favor á sanidade pública de Soutomaior e, sobre todo, estaremos actuando como nos exixen os veciños. Pero, en todo caso, se todo isto non vale para nada, para que votades a favor das mocións? A que vimos aquí? Non vale para nada tomar un acordo, unha decisión para plantarnos todos xuntos, pero votades a favor. Pero hai exercicio de cinismo meirande. Que están vimos de votar a favor de mocións para estar todos xuntos, para enviar escritos, para que nos reciban a todos, e agora decimos que iso non vale para nada, que iso iría a sacar a foto. Pero non vos dades conta que vos mesmos estades incurrindo nunha contradición de libro. Vos mesmos. A ver, é que honestamente. Polo tanto, mirade, os datos son os que son. Claro que sí. E ao final, a memoria dos orzamentos é o que iso é infalible. Iso aí está. E aí se poden contrastar. Pero claro, a mí pareceme estupendo cando falabas da tasa de reposición, Benvidos. Benvidos. Agora que hubo un cambio de goberno, ao PP entranlle todas as urxencias por facer unha tasa de reposición. Algúns levamos 10 anos reivindicando, 10 anos que, curiosamente, se activeramos no seu momento, porque isto é lógico, e niso sí que estou de acordo, non vai ser unha solución que se poida resolver un día para outro, pero se activeramos no seu momento, hoxe non estábamos como estamos, Hoxe non estábamos así. Agora vos entran as presas porque hai que eliminar a tasa de reposición, pero durante todo o goberno anterior erades os adalides de manter tasas de reposicións por aquello de que, claro, había que manter esas estabilidades. Pero mira, xa que estades tan de acordo, e xa que creedes que hai que mellorar a sanidade, empezade por facer os vosos propios deberes como Partido Popular. 6.067 prazas vacantes que existen nos Sergas, a que estamos esperando. Contratos estables e reais. Porque, lóxicamente, os contratos, e isto debe sabelos a veciñanza, os contratos que está ofertando os Sergas na actualidade permiten que un facultativo este traballando 31 horas seguidas. A min que alguén me explique que calidade sanitaria pode dar un médico despois de 31 horas seguidas traballando, Isto é a oferta que está dando o Partido Popular, Claro, que despois os datos saen de la Arcadia feliz. Esa é a situación. Mira, a solución que hai na sanidade non hai variña máxica. É a solución que se implementou sempre. Persoal e recursos. É o binomio de toda a vida. Entón, se o que necesitamos é persoal e recursos, aparte en Soutomaior témolo clarísimo, que benvida a ampliación do centro de saúde.
Pero se imos estar igual con 3 médicos en 200 metros cuadrados máis, o único que gañamos é porcentualmente metros cuadrados, pero asegúroche que a atención sanitaria é igual, Benvido o incremento. Apoyámolo, estamos absolutamente de acordo, pero a ver se ese incremento se concreta en termos máis médicos, máis enfermeiras e pediatras que non sexan como Guadiana, que aparecen e desaparecen. Por lo tanto, insisto, dato, 6.067 vacantes do Sergas que teñen oportunidade como Partido Popular, tan adalides da defensa da sanidade, de sacalas. A que esperamos? Plan de choque, 200 millóns de euros adicionais para a atención primaria no ano 2019. É simplemente o cómputo da danificación dos recortes que se veñen producindo na sanidade pública nos últimos anos. Entón, mirade, aquí hai cuestións que eu creo que teñen que estoupan e que saen, porque, ao final, cando estamos exprimindo ata tal punto un sistema sanitario, cando estamos levando tan ato límite, e máis, pasa tamén no sistema educativo, cando se está levando ata tal límite, e despois resulta que estamos esperando a que haxe un cambio de goberno para ter non sei, cuestións como a taxa de reposición, bueno, pois a cuestión pasa, o que pasa sobre os MIR? Estamos absolutamente de acordo, dixéxelo en 2 ocasións, en que haxe unha convocatoria extraordinaria de prazas MIR. Pero, mira, dato e pregunta que se fai que me gustaría que contestaras, xa que sacaches o tema, quero dicir, cantas prazas MIR en concreto pide o goberno galego e cantas hai habilitadas nos Sergas? Porque, si, claro, pedimos unha cousa, pero despois na nosa acción de goberno facemos a contraria, dásevos moi ben, hai que recoñecérvolo. Pero, claro, o cinismo xa é nivel, vaya, Deus, Entón, mirade, creo que os veciños demandan de nós unión. Creo que os veciños demandan que ante un problema como a sanidade debemos estar todos xuntos e debemos antepoñer a defensa dos intereses dos veciños de Soutomaior a outra cousa, con matices, e son comprensibles os matices da diversencia política. Son comprensibles. Eu estou convencido que como persoa que son, nacionalista, galeguista, de esquerda, seguramente teña visións diferentes ao que debe ser a sanidade pública galega da que tendes vos como persoas de dereitas. Pero, en todo caso, creo que no que ten que ver coa sanidade de Soutomaior podemos e debemos chegar a acordos. E creo que non podemos aforrar esforzos en dignificar a sanidade de Soutomaior. E creo que cando hai actitudes que son dunha agresividade, dunha falta de respeto, agresividade, quero dicir política, lóxicamente, e dunha falta de respeto á veciñanza de Soutomaior como a que estamos padecendo, eu creo que é absolutamente lexítimo que as persoas que están tendo esa actitude cos nosos veciños sexan recriminadas e que se digamos deste pleno ou que sexamos a súa dimisión ou que condenemos a súa actitude, que nos no humano longa vida, señor Almuña. Pero, lóxicamente, a actitude política que está manifestando é absolutamente intolerable para os vecinos de Soutomaior. Creo que debemos estar todos xuntos e lamento profundamente que por parte deste goberno municipal antepoñades unha vez máis os intereses do PP aos intereses dos vecinos de Soutomaior e o dereito a unha sanidade pública digna dos vecinos de Soutomaior. Mira, nós non temos que dar mostras de antepoñer nada, porque demos tantas de que nós non antepoñemos ningún interés partidista, temos tantas, levamos dando tantas que non temos nada xa que a estas alturas que demostrar nese sentido. Noutras cousas, sí, por suposto. Non farei de vicio, eu non dixen aquí que tuveran vicios médicos, eu estou reconocendo desde o principio, que non eu, é que o conselleiro, é que o presidente da Xunta estamos reconocendo que hai un problema na sanidade, é que nadie fala de vicio, é que claro que hai un problema na sanidade, e iso non se pode obviar. Problema complicado, ademais. Por lo tanto, falar que vicio, vamos, eu non dixen que nadie tuvera vicio, nin que aquí se estuviera un fenómeno, que aquí... Non, todos sabemos o que hai. Pero tamén teño que dicir, vos estuvestes gobernando, e sois el adalid, e lo resolvéis todo, e esos 4 años, máis de lo mismo, en sanidade. Claro, porque en Soutomaior pudestes traer 3 médicos máis, ou 4, ou non sei, ou 6 enfermeiras. Non. Temos ora unha dúe máis que cando gobernabades vos. Olha, os enfermeiros en Soutomaior tanta xente. Entendes? Non, temos un dúe máis que cando gobernabades vos. Por lo tanto, Soutomaior recortes non hubo.
No, ni uno. Ao contrario, temos un 2 máis. Que vos tuvestes a oportunidade de mellorar isto. Por que non o fixestes? Si todo lo arregláis e tenéis solución para todo inmediatamente, vamos, que lo arreglamos e venga. Ya está, non reconocemos o noso error, reconocemos que hai un problema e hai que solucionalo. Pero claro, isto non é asfaltar unha autopista. Fan falta médicos, verdad? E fan falta que pasen polo MIR, e fan falta, vale. E é un problema, claro que é un problema. Nós non falamos de vicio, de que aquí, claro, fai falta personal e fai falta recursos. Por lo tanto, claro, agora vir a dar leccións está moi ben, e eu admito as leccións todas, hombre, todas, e hai que estar unidos, claro que hai que estar unidos, que hai que resolver os problemas, ademais de estar unidos, claro. Que non temos que estar sempre tratando de salir na foto. Ese é o problema, entendes? Entón, nós seguiremos traballando e seguiremos reivindicando médicos e pediatras. E así como reivindicamos unha 2 máis, pois vamos a seguir reivindicando. Da man de quen sea, da oposición, da formación, sempre cando nos parezcan razonables. Todo o que nos parezca razonable, aí estaremos. Non antepoñemos nos intereses do Partido Popular. Non, ademais xa nos colocas na dereita, xa nos colocas onde ti queres, vale, perfecto. Colocademos vos. É dicir, non, aquí cada un colócase onde quere. Eu tampouco te tacho de independentista, nin de independentista. Non, por qué? Si aquí cada un é do que quere, é do que é, que máis dá? A mí non me parece mal que vos seades independentistas, é que non me parece mal, pareceme, pois, oye, cada un é do que é. Entendes? E eu, pois, son de centro-dereita, pois son de centro-dereita, non pasa nada. Pero aos veciños tampouco lle importa, Aos veciños o que lle importa, como digo, é que lle resolvan os seus problemas. Como sempre, fixemos. Donde podemos, é donde podemos chegar. E é onde estamos, e nese terreno de xogo é onde vamos a estar sempre. Sempre, aí nos toparedes. Ahora, na foto, non. Ir a hacer la foto para ver que parece que hacemos, porque... No, se acabó. Eso se acabó, porque xa creo que hai que empezar a pois, oye, a defender e a ter un pouco de orgullo polo que un fai e polo que todos facemos. No, mira, non vamos a firmar eso que vos decides, vamos a absternos na moción porque nos parece que podíamos firmar todo eso que pedides eso podíamos firmar perfectamente. Ora, o resto, por tanto, ímonos a abster nesta moción. Curioso, non? É dicir, o que propón a oposición é para a foto. Agora, que o grupo de goberno teña unha fotografía do alcalde día así na páxina web do Concello é porque iso está ben. É dicir, os labores do goberno son os labores do goberno cando se sacan fotos dende a propia páxina web do Concello é porque, vaya, é unha cuestión de xestión, en cambio, cando traballamos os da oposición é para foto. Pois, bueno, non é menos, eu non sei se o PP, o de dereita, de centro, de marxistas-leninistas, o que queira de ser, todo o respeto, o que queira de ser, só faltaría, por suposto. Cando dice que so de dereita, posiblemente, entendo que como se dice no seu partido, ou o vosso partido, pero, vaya, todo o respeto e, por suposto, concordo en que é absolutamente respetable. Eu non o comparto, pero só faltaría. Levamos 40 anos de democracia, menos que en Galicia, 30 e tantos do Partido Popular. 30 que non fago as contas agora, pero, vaya, manda que truque con 30 bastantes anos de goberno a dereita do Partido Popular en Galicia, as acordes en sanidade, a responsabilidade é de 3 anos e medio dunha consellería de sanidade que estivo en mans do PSOE, durante o bipartito, no goberno. A responsabilidade despois de 30 e tantos anos de goberno do PP e deses 3 anos e medio do... Bueno, a ver, o que aquí se ven dicindo. É dicir, claro, falamos en termos absolutos, verdade, que había o persoal, preguntémoslle aos médicos como estaban os cupos naquel entón, as atencións, que iso que importa, os cupos. Porque, lóxicamente, se temos 3 médicos nun momento, pero estamos con un número razoable de cartillas afiliadas a cada médico, hai unha situación. Agora, se temos eses médicos cos cupos saturados, e ademais xa non se trata só diso, que ademais, como dicen os propios médicos, non son eu, non son eu, hai unha altísima demanda nese centro de saúde, pois a situación cambia.
Esa é a cuestión. E dito isto, insisto, este grupo municipal, non estábamos nós, os nosos compañeiros, que ademais, hai que dicilo, sen Berrero portavoz, que era un profesional da sanidade pública, eu creo que trui en varias ocasións aquí defensas da sanidade pública, é dicir, pero este grupo municipal, estando gobernando o bipartito, estivo traballando, metendo iniciativas e recollendo sinaturas para a situación do pediatra en Arcade. Está na hemeroteca. Vaites que resulta que como facemos dentro da oposición es para a foto. Se o facedes dentro do goberno é a xestión. A ver, eu creo que ao final todo isto hai que ser un poquinho serios. Eu creo que se trata de ser serios e de que as cousas se traten, se traballen cun mínimo de rigor. Mira, é que non hai médicos. Como vai haber médicos se temos a Reino Unido e Portugal inzado de médicos galegos? Pero como imos ter médicos? Se os estamos mandando a emigración. Como imos ter pediatras en atención primaria se teñen que facer 3 ou 4 centros de saúde ao mesmo tempo? Claro. Bueno, aparte, xa non vamos a entrar na situación salarial. Pero é que, ao final, resulta que os médicos non os hai porque evapóranse. Non. Os médicos emigran. Como non médicos, enxeñeiros, persoas superformadas. Estamos tendo unha fuga de cerebros neste país que é de libro. E ao final estamos pagando carreiras carísimas cos impostos de todos os galegos para que se xente se marche en migración. Pero iso será tamén que van a Reino Unido a sair na foto. Que por favor, nos servicios de urxencias non hai pediatras, teño varios amigos médicos e pediatras que mo dicen que non se o poden evitar, non está na atención primaria porque a carga de traballo é brutal. E as enfermeiras vanse para os enfermeiros, vanse para Portugal ou vanse para Reino Unido porque hai unhas condicións que non teñen absolutamente nada que ver, nomeadamente no Reino Unido, coas que teñen aquí. Entón, bueno, pois iso é que non hai médicos, decimos, bueno, como os vai haber coa política económica que estamos padecendo neste país dende hai 40 anos? Simplemente para rematar, eu non lle botaba a culpa ao bipartito, non lle botaba, eu simplemente dixen que vos non fixestes tampouco nada por mellorar isto, non lle botaba a culpa a ninguén, quer dicir, tuvestes a oportunidade e non fixestes, eu non lle boto a culpa a ninguén nese caso, por si me interpretaras mal. Aquí, bueno, teño que decir que seguramente foi un erro de interpretación meu porque se lle pareceu moito o que decías, pero en todo caso non teñas ninguna dúbida de que eu non o sei, ademais, se non fose así, eu sería o primeiro en criticalo. E se na situación na que está algún compañero nos, nesa situación, eu sería o primeiro en criticar a situación que estamos a padecer. Agora, no durante o bipartito, as queixas polos cupos sanitarios nunca se deron, aquí en Soutomaior. Invítote a que me traías unha soa nota de prensa, unha soa protesta, un documento público no que se diga que naquel entón había unha situación de demanda en relación aos cupos sanitarios. Invítote. Pero sería elevado en todo caso. Como? Sería elevado en todo caso, porque a xente... O padrón municipal variou en 150 persoas, quer dizer, que dividido entre 4... Dendo ano 2000... Estamos falando de... Dendo ano 2000... Eu nunha cousa... Eu non sei se protestaban... Non, unha cousa... claro é que a población era moi similar a de hoxe. Non era, pero en todo caso... Non, pero en todo caso, unha cousa é a poboación, outra cousa son os cupos. Son realidades diferentes, pero iso máis falamos cos médicos, pero en todo caso, aínda que se fose así, pero invítote a que houvese unha soa demanda naquele entón dos médicos, e se a houbo, e non se atendeu, mal feito. Claro, igual que agora. Mal feito, pero que agora mesmo estamos traendo aquí este pleno que o goberno local se molle e parece ser que non está polo labor, e que xixamos responsabilidades e parece ser que non está polo labor. É moi o contrario o que se refuxian en eses 40 anos de democracia, neses tres que hai. Mira, eu creo... A ver, calma. Eu creo que nesta cuestión... Nesta cuestión, eu creo que, insisto, o que os veciños demandan de nós é unidade. Creo que é importante que teñamos
unidade de acción, que estamos todos xuntos, e creo que sería importante que o conselleiro nos recibise en tanto en canto representamos, somos a representación política da vontade de todo o pobo de Soutomaior, de todo. E vos, sendo goberno, representades políticamente, electoralmente cando menos, a menos persoas que esta oposición. A menos persoas que esta oposición. Eu creo que deixar fora desa reunión a representación política da maior parte do pobo de Soutomaior é algo absolutamente intolerable. A vos, se vos parece unha cuestión respetable, se vos credes que iso é unha maneira de atallar os problemas da sanidade, lóxicamente, con nos non contedes. Nada? Pois, nos abstención, coas novedades que fixemos, e a favor só eu. Bueno, sí, tes a palabra. Perdón, que non acabamos. Rogos e preguntas. Primeira cuestión, ten que ver de algún xeito co que falamos antes. Neste mesmo pleno aprobouse unha xuntanza en relación á educación entre a comunidade educativa, os portavoces desta corporación, os entes implicados para a situación que está vivindo no ensino público. Seguimos agardando a que se nos convoque. E nos tamén. É dicir, en todo caso, a petición desa reunión ten que facela o goberno. E o que se acordou... Coa consellería, non? Non, a consellería non, é dicir, nós temos que pedir está solicitada esa xuntanza dos tres portavoces coa Consellería de Educación. Entonces entendo que a toda agora, despois de 3 meses, a Consellería aínda non respondeu á petición dos grupos municipais, da AMPA e da comunidade educativa para reunirse e abordar algúns problemas que hai. Non nos respondeu aínda 3 meses despois. Non respondeu. Hubo reunións, eu sei que hubo reunións con dirección, con este alcalde, e non sei se coa AMPA, pero vamos, a esa reunión non houve resposta. Está ben sabelo porque vemos que unha vez máis na sanidade, nin na educación, por parte deste goberno, se ten a ben recibir os representantes da veciñanza, non sei, teremos que poñernos, non sei, como se facía no evento de Varsovia, un lazo branco, non sei, apestados seremos. Temos coñecemento, cheganos unha queixa de que detrás do pabillón na Montesiña hai bastante escombro e ademais hai unha acumulación de material de obra por todas as pistas de pádel que supón un perigo para rapaces que poidan andar por ali. Ademais está nunha situación, ademais de, digamos, visualmente desagradable, eu creo que constitui un perigo para calquera persoa que pase por ali. Por parte deste goberno, primeiro, hai coñecemento desa situación? Segundo, vais adoptar algunha medida? Outro día tuvemos unha reunión aos veciños da comunidade de Montesiña e falouse de que eso estaba botado ali puntualmente, que ese terreno é perteneciente ao ayuntamiento, non é da comunidade. Entón, eso estaba botado aí puntualmente, que o van a quitar. Eso tuvemos unha reunión outro día por do monte da Montesiña e se falou ese tema, por eso eu vos molesto. Grazas pola aclaración, simplemente eu creo que me estou referindo grazas pola aclaración de calquera xeito, pero non me estou referindo a iso, pero unha cuestión hai unha cuestión, non estou falando de escombros, senón de material propiedade do Concello, farolas, material municipal que está, palés de bloques, etc. Eu entendo que iso é material do Concello e que ali onde está, ademais de que un lugar inapropiado, obviamente, constitui un perigo. Entonces, que se proceda a retiralo coa maior brevidade, porque non é lugar, creo eu, para ter esas cousas. Sigue habendo queixas polos lombos de piche este Made in Pepe de Soutomaior que adoitades poñer polos camiños, afortunadamente cada vez hai menos, que hai no barrio da Pedreira. Continúa a haber queixas porque hai esas elevacións máis ou menos amorfas que hai piche por esas estradas. Hai algunha solución ao respecto? Vais a tomar algunha medida? E se non os queren se sacan, iso... Sí, quer dizer que... Non estamos recibindo queixas, en todo caso, eu creo que os veciños non piden ese tipo de lombos. A ver, unha cousa é poñer un reductor de velocidade homologado, outra cousa ir máis ou menos ali... Poucos poden quedar deso, non?
Bueno, estou falando a noso, as queixas que nos chegan non son por un reductor de velocidade, é por unha chapuza, vaya, de tomo e lombo, que creo que é intolerable que nun lugar unhas persoas que pagan un imposto de rodamento pois que teña un lombo máis ou menos manual feito a ollo. A ver, creo que non é de recibo e ademais incluso afea un pouco a situación do Concello. Hai queixas e tamén moitos nais e pais do Cole Santiago Apóstol que na PO 244 quedou un paso de peón sen pintar cando asfaltaron a estrada. Hai algunha iniciativa a ese respecto? Ya falei o miércoles cos de Xunta, estamos esperando a ver se realmente somos capaces de que levante o tempo e efectivamente estas semanas estuvemos en contacto con Xunta por sistema. Tamén se nos dixo hai unhas semanas que, bueno, xa ben tempo que na reta do Piñeiro, na reta que temos aquí na estrada de Sotomayor, na Montesiña xían, digo porque Ramón Ángel correxiume e dixo que non se trataba da reta do Piñeiro, pero tradicionalmente coñecémoslo así. Entón, que aí acordouse, bueno, dixemos que se iban solicitar medidas, aprobouse polo pleno, están solicitadas e vanse a poñer. Solicitouse no seu día os dous pasos de peóns, ese levados, ou incluídos os que están aquí. Ese, o do Piñeiro, como lle chamamos normalmente, e o da Montesiña. Ao principio puxeron o da Montesiña porque había máis núcleo de población, non se foi como dixeron, e un cruce peligroso de carretera. Pedido está. Aí, digamos, a ver, se queréis traemos unha iniciativa, pero creemos que hai unha perigosidade evidente polo cruce que baixa do Val Sobral, entón creemos que aí é necesario, porque as limitacións de velocidade son moi elevadas, entón eu pediríalle, ainda que estamos en recurso de preguntas este goberno, que recunque, que teime na idea, porque creemos que é importante. Tamén nos comentan que no Paseo de Madeira, que está carón do Colexio Santiago Apóstol, a pasarela durante o inverno é perigosísima. É dicir, hai uns deslizamentos, hai un perigo de desbaramento e ademais hai varias tabuas rotas que, bueno, hai caídas, polas mañás hai moita xente que, se vos fixades, van polo exterior, polo linde da estrada, porque por ali é unha pista de xeo. Entón, bueno, creemos que non se pode ter así nesa situación e que hai que adoptar medidas. Sí, o sea, nos, de feito, cando hai neve tratamos de botar sal en algúns sitios, para evitar que poida haber resbalón, pero, bueno, a veces sabemos que non é suficiente. E o que si estamos, precisamente, falamos deso tamén ao falar do paso de peóns, de dar unha solución, a ver se se pode dar outra solución a esa pasarela, porque nos parece ademais que non foi a mellor solución nun sitio tan sombrío. Sen dúda. Non foi a mellor solución, pode quedar máis ou menos bonito, pero a veces o bonito está reñido co práctico. E neste caso, pois, estáse vendo a posibilidade de facer outro tipo de actuación, pero xa digo, sí que estamos, porque igual que vos chegan a vos, tamén nos chegan a nós, e ademais, hombre, as tablas que rompen sí que as van cambiando, porque avisamos con certa frecuencia e iso sí que o están facendo con certa frecuencia, pero bueno, somos conscientes disso. Pero hai problemas, incluso un incidente, vaya, no paso de peóns da altura da igrexa, había unha solicitude de reductores para esa estrada, como está? Solicitouse un reductor, pero máis abaixo, nese non se había solicitado o reductor, porque, bueno, estamos vendo a posibilidade de, polo menos en principio, poder darlle máis luz, porque a verdade é que se ve mal, e mentras tanto a ver se somos capaces de chegar a un acordo con a Diputación para que aí se faga unha actuación, pero non foi solicitada nesa relación de, sabes, solicitouse máis abaixo que foi onde non o pediron os comerciantes. Aí arriba, naquele momento nadie o había solicitado e nesa relación que se pediu á Diputación no seu día non está contemplado, pero bueno, eu espero que podamos chegar a un acordo con nos instamos ao goberno a que se faga, porque sí que é certo que un lugar escuro, sombrío e ademais moi transitado, tanto por coches como por peóns, entón hai unha realidade de inseguridade que require unha actuación que solucione esos problemas. Pregunta que ten a ver cos puntos limpos de recollida de lixo no Concello. Non temos, ou temos? Cal é a situación de calquer veciño que queira verter
residuos no punto limpo, porque o que está a acontecer, o que se nos di, que cando se chama Urbaser, deríbanos a Ponte Caldelas. En Ponte Caldelas o que se están, a resposta que están tendo algúns veciños é que non poden verter veciños outro concello. Os lugares onde se recollen os muebles, colchóns, todo eso. Non, iso son os recollidos, estamos falando de escombro. Estamos falando de escombro, dos puntos limpos. Terá que levar quen fai a obra mediante un contenedor. Ese pedimos solución para... Sí, vamos a poñer un punto... En todo caso, hai determinados materiais de obra que... En todo caso, os puntos limpos son preceptivos. Eu non sei se no convenio con Urbaser se contempla, dende logo, en Ponte Caldelas, calquer veciño, ou en Pontevedra, ou nos concellos nos que hai, calquer veciño que teña necesidade de verter un escombro pode remitilo a un lugar onde ali mesmo, para non ter que pagar unha empresa intermediaria, para que ali mesmo pode vertelo, en Soutomaior non dispoñemos dese servizo. Pero aquí, do de material de obras non, porque eu supono que ten o que recoller o que fai a obra. É dicir, a empresa que fai a obra terá que encargarse de recoller os materiales. Nese apartado non temos, nos outros... No de mobiliario e colchón, no mobiliario, colchón, iso chamar o Urbaser e é gratuito, ademais, nadie cobra... Iso sabémoslo, pero en todo caso, dicir que noutros concellos de servizo estudaremos a situación, veremos como está o convenio e analizaremos, porque sí que é certo que noutros concellos si cae ese servizo. Claro, de recollida de material de obra. De levar, por exemplo, no material de obra, determinado lixo que sí que se recolle en puntos limpos a nivel municipal. Aquí que recollémoslo no contenedor. Sí, non, oye, non estou falando de mobiliario, de colchón, iso sabémolo todos. Estou falando de outro tipo de escombro, como se fala. Non ten por que ser material de obra, pode ser escombro doméstico de algún outro tipo. Entonces, esa situación, non, o escombro, non, porque, a ver, estamos falando de casos prácticos. A ver, non lle preguntei que tipo de escombro había, pero traerei, lóxicamente traerei a información, valorémola. En Ponte Caldelas, por exemplo, ou en Pontevedra, ese servizo existe. Hai un punto limpo. Exacto, ese punto limpo de Ponte Caldelas, o que está pasando, e a queixa que nos chega a nos, é que van veciños de Soutomaior, porque os remite Urbaser directamente. Urbaser remite aos nosos veciños a levar ese material, ese escombro, a ese punto limpo. E no punto limpo de Ponte Caldelas, o que lles din é que non poden verter ali, porque, lóxicamente, iso é para uso exclusivo dos veciños de Ponte Caldelas. Entón, nos creemos que hai unha anomalía, entón, por iso traemos aquí este pleno. O da Policía Local, hai 4 anos que estamos aquí nesta situación. En que situación estamos? Cando saen as prazas, que seguimos con un policía e un auxiliar, o cumplimento das ratios todo este tempo. A ver, non sei cantas máis ocasións traeremos isto aquí, pero desde logo dende que se dixo que se ia solucionar, ata que siguen así as cuestións. Pois debe estar a punto de entrar na academia neste mes ou no mes que ven, o que pedimos o ano pasado, policía que pedimos o ano pasado, se contratará agora un auxiliar. No verán tamén se contratará outro auxiliar e temos pedido tamén na academia ou tamén para cubrir sabes que temos un convenio con a Academia de Seguridade, que son eles os que se encargan de facer entonces temos incorporarse ahora a academia o que nos corresponda porque pedido do ano pasado e este ano pois pedimos o oficial para cubrir esa plaza tamén xa. Foi solicitada pois nestes días onte que había o plazo para pedir para que o cubrís. Ben, acceso á Biblioteca de Arcade, outro cabalo de batalla. Aquí se levamos 20 anos dende que están tomando medidas, anunciouse en varias ocasións, a última, 3 anos, o proxecto foi 3 anos, o proxecto veu abaixo, outra vez, anuncios na prensa, pero seguimos en acceso para persoas. 18 empezan as obras. A situación do piso do pabellón, en que situación está? Está nunha situación que se retorceu. Si sabemos que se retorceu, pero que é a situación? Non, a situación é que hai que volver a sacalo de novo, non queda outra posibilidade. O fondo que é sostible perdeuse? Non, que eran recursos propios, eran recursos propios. Non se perdeu, aí non se perdeu nada. Podía haber pasado, pero non pasou.
cal é a previsión para que este... Pois a aprobación de presuposto e a continuación iso que medida interventora e a continuación poder volver a sacar. A que tuvemos, bueno, son desas cousas que pasan. Entendemos perfectamente, son cuestións de que sabemos dende hai tempo. A primeira empresa, pois, bueno, sabes, a segunda empresa, bueno, tampouco, e non podemos ir á terceira, entón parece ser que hai que volver a sacalo e en eso estamos. Ben, igual se contemplase a posibilidade de entender que hai accións de goberno que son comprensibles e que teñen que ver a cuestión, como ti dis, ese cadra por iso tamén non é porque entendemos que se algún día gobernamos son cuestións que nos poden pasar, non se fixo demagoxia con ese tema que sería ben fácil facela. Cuestión das actas dos plenos, unha cuestión técnica. Estás enviando as actas dos plenos únicamente coa parte resolutiva. Que pasa? Cando unha persoa accede á acta do pleno non ten opción de ver o debate do pleno. Entón, é unha situación de, fago como rogo, rogaría que se puxese a ligazón ao vídeo. Sí, pois nas últimas non vin ao vídeo. Claro. Vale. Ben, entón a cuestión, a pregunta é... Vai na propia acta, vai a ligazón para... Vale, ben, estupendo. Ben, a pregunta é: o servidor no que se gardan as ligazóns é un servidor propio municipal ou no que se suben os vídeos? Que sendo un documento municipal requeriría un servidor propio e non estén... Tío, sabes, entón, o servidor... Sabe o... É Rafa o informático que leva esos temas? É un servidor municipal. Non, eu creo que... Non é Diputación? É a plataforma do Estado? Non estamos na plataforma do Estado. É un tema técnico. A verdade que ahora mesmo non che podo dicir, pero vamos, que é cuestión de preguntarlo e se disupoño que estará no sitio seguro. Home, sí, creo que estamos incluso en dous, que está seguro que non se van a meter. Ademais, segue activa a posibilidade de solicitar composteiros, pregúntanos algúns veciños, e aí está regulado a posibilidade da persoa, do técnico, da Diputación, se non me engano, que vai facer o seguimento, entón se establece no plan Revitaliza da compostaxe individual. Está subvencionado en parte pola Diputación, pero é o técnico do Concello. Está facendo unha boa labor, está facendo seguimento ahora aos composteiros que se dan e a algúns dos que xa se deron antes, e estamos pendentes de que nos den algún composteiro máis para poder repartir entre os que queiran, pero vamos, se vai a facer un seguimento, se está facendo un seguimento por parte deste empregado. Entendo que calquer veciño que solicite composteiro pode sumarse. Sí, claro. Home, ao mellor ahora mismo non temos composteiros, pero que vamos, que en pouco tempo imos ter, vamos, hai peticións feitas. Están solicitados a Sogama unha partida deles, aparte estamos esperando os de Diputación. Ben. Porque hai a última, con respecto á marquesina do Arcadia, que está ali ao lado do Arcadia, está rota. Entonces se poden iniciar os trámites para que se resolva esa situación, porque parece que en días como de hoxe a situación para a xente que ten que desplazarse en autobús pois é unha situación dura, porque están alegrando autobús, vencho os repachos de vento de todos lados, non teñen onde refuxarse, demandan a veciños, pero en todo caso é unha situación que é unha parada de uso importante do transporte público e non podemos, por máis que se demore Fomento, ter os veciños ali tirados aguantando días de chuvia como de hoxe. Nada máis.